Dende a Pobra agardan un cambio de postura por parte do Comité Clínico que permita que o municipio baixe de nivel de restriccións. Actualmente atópase no máximo, con peche perimetral. Segundo o alcalde, os datos de incidencia situaríanos nun nivel de restricción media-baixa. Estamos en 20 casos a 14 días que nos sitúan nunha incidencia de 214. Estable xa dentro do rango de 150 a 250, que é o que se utilizou como criterio para situar os concellos no nivel de restricción media, que nos estamos todavía no máximo, 2 por encima. Non? A 7 días sigue sendo moi favorable, non sabemos o dato exacto, está entre 3 e 6 casos, porque a incidencia está entre 25 e 75, que eso xa é nivel medio-baixo. Vale? Entonces, son datos moi favorables para que o comité os teña en conta e nos poder baixar o nivel de restricción. Para o Executivo, esta rebaixa no nivel de restriccións permitiría recuperar parte da actividade económica e comercial que se tiña hai un mes, e que afecta especialmente o sector da hostalería. E confiamos en que, polo menos, nivel alto de restriccións sigue sendo un nivel preocupante, porque a hostelería solamente pode utilizar a terraza, non todos os locais teñen esa posibilidade, e ainda que teña a veces non lle é suficiente, non, para poder ter un beneficio económico para manter o local aberto. Pero, bueno, en todo caso, é ese primeiro paso para poder un pouco empezar a recuperar a actividade económica do Concello, porque se ve todo resentido, non? Estou dicindo en todas as rolas de prensa que dou, a hostelería por si mesma é importante, pero é que é importantísimo nun concello onde temos unha cofradía que a súa venta directa vai en gran parte para a restauración. Eso fai que todo o momento económico se reduzca, non? No concello, o sector comercial se ve afectado e necesitamos un pouco respirar, non?